així que començaré presentant Yolanda Castaño. Ella és crítica literària i activista cultural i poetessa prolífica. De fet, va publicar el seu primer poemari amb 17 anys. És llicenciada en Filologia Hispànica per la Universitat de Corunya i ha estat membre de l'equip directiu de l'Associació d'Escritores en Llengua Galega i de Letras de Cal, una editorial de poesia que publicava Noves Veus i Nous Valors. Bé, ha fet diverses altres coses perquè també ha participat en programes de televisió culturals, però bé, ens centrarem en la trajectòria literària. Ha rebut diversos premis per obres tant en castellà com en gallec, ha participat en una infinitat d'obres col·lectives i ha publicat 10 llibres de poesia, que escriu en gallec i sovint s'autotradueix al castellà, com per exemple Segunda Lingua, o Idioma de tinta, Lingua dell'inchiostro, que és un audiollibre poètic amb edició bilingüe gallec-italià. I destacaria per la temàtica de la taula d'avui O Puño a Letra, antologia en còmic poètic, una antologia que el 2018 va publicar l'editorial Xerais, que em penso que alguns vam conèixer ahir. Bé, callo i li dono pas i paraula a la Yolanda Castaño. Ben, pois moitas grazas, moi bo día a todas e a todos e moitas grazas por estardes aquí. Para min é unha honra poder facer parte deste congreso. Dende logo sempre botaremos de menos a presencialidade máxima cando pasa por Varsovia, pero trataremos de imaginar Varsovia dende as nosas casas. Falarei de poesía, que é a miña especialidade, pero tamén de cómic, como se me convidou neste congreso, e de cómic poético, non desa intersección. Comezarei dicindo que a poesía, como seguramente moitos de todos vos sabedes, segue a ostentar xa moi de antigo en Galicia un capital simbólico que nos fai conscientes do seu papel de relevo, tanto na contribución a un patrimonio cultural e artístico de grande responsabilidade histórica, como na propia construción do relato nacional. E sobre esa aparente ciencia ficción, podíamos dicir, camiñamos, como tamén polo propio paradoxo que se produce entre o pouco optimista panorama da nosa lingua, como sabedes seguimos a perder falantes, etc. E, polo outro lado, en cambio, a boa saúde da que goza a nosa poesía, concretamente, con estes últimos recoñecimentos xa a nivel estatal, etc., da poesía galega, que é un paradoxo aparente, pero que é real, e polo que, como digo, camiñamos. Esa é tamén unha especie de ciencia ficción. De aí a vertixe e a heroicidade desa corda bamba que percorremos, a dunha comprometida procura da excelencia creativa que pelexa contra a precariedade estrutural do sistema que a soporta. E aí segue a situarse a poesía galega, en concreto. Por certo, unha poesía tan pouco seguidora de tendencias así, da experiencia, tendencias realistas ou figurativas, por certo, xa que estamos nun encontro que moitos está a falar e se seguirá a falar tamén de ciencia ficción. Quería, xa que comezo máis suavemente falando da poesía, facer precisamente unha pequena pausa poética, unha pausa creativa nesta ponencia, precisamente compartindo un poema que tamén se me convidou a iso e seguramente será o único que me dé a tempo a ler, e un poema no que seguramente se poda testar e mostrar algo disto. É un poema que é a vez un trampantollo, tanto en canto hoxe todo o poema non se sitúa no centro, senón nas marxes do texto, polo menos a miña intención aí se sitúa, e a vez unha sorte de ficción científica, de alguma maneira, tanto en canto o aparato que soporta este poema non deixa de ser a elaboración dun dispositivo tan científico como a elaboración dun herbolario, só que este dános pé a unha chea de recursos ben poéticos, por exemplo, etimoloxías falsas, orixes espurias, explicacións fantasiosas, clasificacións que só fan un coherente sentido na imaginación. E di así: pasei tantas veces por aquí
E nunca vos vira. Estamos a facer un inventario minucioso, como o herbario dunha constelación impredecible. Están primeiro os lirios, adobío de estrelas precipitadas, as dalias e os crisantemos. Hai que contar as papoulas, porque tamén o merecen as flores tímidas e miúdas. A da figueira é unha flor subliminal. As máis librescas de todas, as inflorescencias en capítulo. A orquídea é claramente unha flor psicalíptica, imítase demais, non sigo por aí. O hibisco enche de antollos e proverbios a tarde. Hortensias, contádeme canto de feliz fun aquí. Están os iris, a lavanda, a chamada rosa de té. E logo está a magnolia que, como o seu nome indica, en tempos debeu de dar emblema a algún tipo de soberanía mongol. Calas, anémonas, o aguerrido síntoma do rododendro. Despois están outros prodixios rexistrables en latitudes afastadas, como a indicible flor do chilamate, que se sente pero non se ve, como a ese fondo amor que sobe como un bramido dende os xeonllos. Hai ambroiños de río, rosas chinesas, dentes de león. Temos tamén cosmos, azar e pensamentos, pero esas son xa flores máis conceptuais. A pasiflora é como o trono dunha resposta, o baldaquino dunha consideración. Hai flores que levan para sempre o nome do primeiro ollo que as viu. Lilas, caléndulas, carabeliñas. Non podo esquecer as mimosas, enxame de diminutas advertencias, nin as miñas absolutas consentidas, fragor indecente das bugambilias, pero xa vos dicía, non sei, é curioso, pasei tantas veces por aquí e non vos vira nunca. Ben, este poema, bueno, moitas gracias por eses xestos cariñosos. Poema para abrir esta mañá casi prácticamente aínda ás 9, pero no que, como dicía, pois, ese dispositivo aparentemente científico dá pé ao que realmente pois non deixan de ser algúns dos recursos da poesía, non? Que amplía a experiencia do real mediante o simbólico, non? E a fantasía. No entanto, falando de capacidade de vocación, non? E de flexibilidade interpretativa que aínda evidentemente permite o poema e é parte da súa esencia, iso faino obviamente pois, permeable a distintos tipos de escenografía, non? E cando digo escenografía podemos referirnos tanto a nosa representación mental como a hora de leválo pois, a outros códigos, facendo dialogar con outras linguaxes. Iso lévame a falar pois, dun dos xéneros híbridos que se está a practicar pois, na sempre fecunda poesía galega canto a formatos interdisciplinares, e que hai que dicir que seguramente ao longo deste congreso tamén se estea a falar moito de híbridos en estes terreos creativos, pois Galicia non está nunha posición de retaguardia en absoluto, non? Seguen a practicarse moitas experimentacións pois, no campo da fusión de poesía con outros códigos, non? E un deles é o cómic poético. É un dos que practiquei e un dos que se me convidou aquí a que mencionase, non? De feito, na última parte da miña comunicación pois vou a abordar pois, o que foi a miña primeira e, dende logo, meirande máis ambiciosa experiencia no cómic poético, que foi tamén, ademais, a primeira e a maior da tradición literaria galega. Pero antes diso, gustaríame empezar polo revés e facer alusión a que foi pois, seguramente a miña segunda experiencia no cómic poético, que me apetecía moito presentarvos tamén, casi a xeito de secuela da primeira, non? Trátase de Friaxe. Os xéneros híbridos en xeral
ou interdisciplinares, está claro que nos poden ofrecer novas interpretacións capaces de levar os textos a novos horizontes. Este libro, o texto que leva a novos horizontes non é meu, por acaso, polo cal é máis interesante aínda. Trátase dos himnos á noite do pensador e pioneiro do romanticismo Novalis. O poeta alemán que neses himnos á noite se convertía nun xeito de precursor do romanticismo, non? Este libro que publicou Demo Editorial, que xurdiu da miña colaboración con un dos ilustradores que facían parte daquela miña primeira experiencia no cómic poético, o que fai é levar os himnos á noite de Novalis por unha banda ao galego, e diso me encarguei eu, claro, actualizando a súa lectura e respectando a vez as diccións propias da tradición lírica en galego, cuns xestos literarios máis contemporáneos, non? Ese foi un pouco o meu reto na miña propia traducción, non? Neste libro consto como traductora poética, non? E facelo ademais conseguindo que todos os endecasílabos rimen en consonante tamén na nosa lingua, non? O sea, o desafío, aparte de actualizar esa lingua sempre en connivencia ca tradición, non? Da tradición lírica galega contemporánea, foi pasalo como copiar o esquema rimático que fixera o propio Novalis tamén na nosa lingua, non? Pero ademais leva este texto a unha ciencia ficción experimental que ten no espazo exterior o escenario principal da súa protagónica noite. O autor é Raposa, Antonio Raposo, que ten por pseudónimo Raposa, un home que ven do mundo máis da arquitectura, que é un profesor da Universidade de Arquitectura de Barcelona. Non sei se vou poder mostrar, porque isto sí que o vou mostrar de maneira moito máis analóxica, pero os textos discorren en paralelo, reproducindo a parte máis en prosa poética, non? Que dispoñía o propio Novalis con esa parte máis rimada, cuxo esquema rimático copiamos. Discorre en paralelo, digo, a parte textual ca parte da ilustración, que eleva un escenario, xa digo, de ciencia ficción no ámbito do espacio exterior. Este texto que desde logo falaba da noite, pero, que se pode interpretar de moitas maneiras, non? Entón, foi unha experiencia interesante, moi enriquecedora, como decía, que leva un texto clásico, xa digo, en paralelo a parte de imaxe e de texto, non? A novas dimensións, non? Porque é do que se trata, de algún xeito. Os propios lectores non deixan de facer unha lectura cualificada sempre, non? Unha lectura que achega unha interpretación dos textos. E isto non é máis que tamén unha lectura cualificada que leva o texto, o que pasa que formaliza a súa interpretación nun código expresivo novo, como é neste caso o do cómic, non? Para meternos xa máis en fariña, xa que me queda a segunda metade do meu tempo, sobre a miña experiencia no cómic poético, nesta hibridación de dous xéneros, de dous códigos expresivos, todo xurdiu de algunha das miñas viaxes. Se cadra algunha de vos sabe do meu volume de viaxes o ano, que é bastante alto. Esas viaxes sempre, con moita frecuencia, abrennos os ollos a novas prácticas tamén culturais, novas prácticas creativas. Lembro que foi máis en concreto unha viaxe a Italia, a que me fixo asomarme por vez primeira a este xénero híbrido do cómic poético, que non é outra cousa que, como o seu nome indica, unha conxugación de cómic e poesía, non? O xénero que internacionalmente se coñece como comic poetry, coñecino da man dun dos axentes máis importantes da contracultura italiana, en concreto, Lello Bocce, que me mostrou esa maneira de trasladar contidos poéticos a viñetas. Curiosamente, ao pouco tempo tiven outra viaxe que me levou ata Gales,
En Gales coñecín a Nicky Arscott, unha muller que viña do mundo da pintura e que tamén facía o seu propio cómic poético, a súa propia visión do cómic poético. Ela, a súa vez, me falou de Bianca Stone, un nome estadounidense que tamén abordaba o cómic poético alcanzando, pois, eu creo que unha rendibilidade expresiva moi grande. De volta na península puxenme a investigar e vin que pois, os achados de cómic poético por esta zona xeográfica non iban moito máis alá do traballo de Laura Pérez Bernetti. Fixades vos que estou dicindo moitos nomes femininos, eso creo que sería interesante xa un debate paralelo, non? De por que ou cal é o motivo que leva as mulleres a explorar terreos menos trillados, ou por non decir menos conquistados, menos ocupados polos homes polo seu poder, non? É interesante pois, como eses terreos pois, se converten en terreos fecundos para exploración, pois tamén nomeadamente feminina, e tampouco me puden resistir á tentación. Comprobei que non había exemplos de cómic poético como tal, así per se, na nosa tradición literaria galega. Bueno, fornecía dun terreo aínda virxe que se uniu ao meu afán de experimentación, do que seguramente algún tedes escoitado falar. Teño experimentado na fusión de poesía ao longo destes 26 anos, non? A fusión de poesía con música, con pintura, con escultura, con fotografía, con audiovisual, claro, pois xa unha andaina así na videopoesía desde 1997, teño misturado poesía con arquitectura, con danza, con fragancia, con cine en 360 grados e ata con cociña, non? Entón, pois, aquel espazo virxe, como digo, era demasiado tentador. Cumpríanse, ademais, isto coincidía cun momento para min no que coincidían varios aniversarios, os meus propios 40 anos, con pouco tempo despois, quizáis 1 ou 2 anos despois, os 25 anos como autora publicada. Non? Estes momentos así de aniversario ás veces dan moito pé a edición de antoloxías, e a cousa estivo clara. Editar unha antoloxía con 40 poemas meus interpretados por 40 artistas da banda deseñada galega, pois dos máis interesantes, dos millores, non? E das millores. Dos valores pioneiros aos emerxentes, pasando por nomes pois, xa históricos e, desde logo, nomes con un grande prestixio internacional, non? O sea, dende os nomes pioneiros como Siro ou Xaquín Marín ata Cristian F. Caruncho, Xulia Pisón ou Xulia Vicente, pasando por nomes, pois, os grandes nomes da banda deseñada, non? Como digo, de grande zona internacional como Miguel Anxo Prado, ou Kiko da Silva, David Rubín, etc. Non? Comprobamos que había unha enorme diversidade a hora de abordar esa traslación de contidos poéticos a viñetas, porque o certo é que, claro, ofrecimos toda a liberdade creativa e a vez ficamos ao dispor delas, claro, pois calquera consulta que quixeran facer, pero o seu achegamento ao meu texto, no que pois, sempre houve incluso para escoller ou así, pois, partía dunha liberdade total e dunha autonomía desa interpretación que eles e elas fixesen. Como decía, pois, o texto deixa de ser da autora, e nese momento eses textos deixaron de ser meus por completo e pasaron a ser deses lectores e lectoras tan cualificados, non? Unha lectura cualificada que botaban man, como decía antes, de outros códigos expresivos. Houbo moitos xeitos de abordala, e vou mostrar algúns. Glosas, extractos, despregue dunha acción paralela a xeito de símil do propio contido poético, rodeos, lecturas escapistas, lecturas mesmo contradictorias dos poemas, interpretacións que foron moi conceptuais, outras, en cambio, moi pegadas ao figurativo. Unhas clarificaron os textos literarios, outras matizáronos, outras conseguiron ampliálos e outras apenas os acompañaron. Uns empregaron atallos e outros rodeos sorprendentes. Non había
que adecuarse a tantas normas como a realidade nos exixe. Seguro que isto é unha idea que se está repetindo ao longo do Congreso, e iso me reflectiron tamén os autores e as autoras de cómic, non? Que ao traballar con poesía non teñan que adecuarse a todas esas normas que exixe o realismo, non? Ou seja, os ritmos do tempo, do espazo, as normas da física, da natureza e ata da lógica. Así conseguiron desenvolver os seus propios criterios, mentres, como digo, ampliaban, reforzaban ou mesmo construían vidas novas e vidas paralelas para eses poemas. O que se lles propuxo aos autores e autoras, as artistas, é que explorasen camiños pois seguramente menos transitados dentro do seu propio oficio, aqueles camiños que percorrían máis o simbólico, non? O sensorial, todo o que é con natural a poesía, non? O terreo do simbólico, do sensorial, da impresión subxectiva e do impacto emocional, moito antes do que pois o que é máis con natural a narrativa, as personaxes, as tramas, as secuencias temporais e os escenarios. Ese era o auténtico reto, non? Así que oxalá que esas novas vidas que alcanzaron eses textos pois sexan capaces, sobre todo, do máximo cometido, non? O máxima aspiración por a nosa banda, que sería atraer novos públicos tamén á poesía e ao mesmo tempo pois facer sair a poesía da súa suposta conxénita e insalubre Torre de Marfil. Pero a mellor maneira é mostrarvos pois algo do que estivemos a facer. A ver se consigo compartir pantalla. Consigo? No, Yolanda. Vale, así? Ahora sí, sí. Ben. Esa é a portada, bueno, que tamén toma o aspecto gráfico da letra como unha propia como unha propia proposta gráfica, non? 25 anos de aventura literaria, como decía, 40 poemas interpretados por 40 artistas. Convertiuse no primeiro volumen cómic poético da literatura galega e esperemos que abra unha vía de traballo interesante. O primeiro poema, o único poema que vos lín ou que vos recitei hai uns minutos foi interpretado aquí por Norberto Fernández. Bueno, vedes pois, todo o despregue de fantasía con eses elementos florais que segundo el nos relatou, pois axudoulle a romper moitas das normas e das secuencias pois, habituais no realismo, non? Mesturando personaxes con moitísima imaginación. Aínda así, pois, recoñecemos bocadillos, etc. No entanto, por exemplo, o traballo de Alberto Taracido levou a desaparecer a secuenciación en viñetas. Ou seja, este poema, que se chama Beber leite, que é un poema moi antigo, no poema desaparece quizáis esa secuenciación temporal e, polo tanto, desaparece a separación en viñetas, facendo que toda a plana sea unha única viñeta na que se suceden os textos, non? Pois fanse sincrónicas todas esas interpretacións e eses contidos arredor do leite. Un poema que fai do amor un xogo, plantexa dispón as viñetas como unha táboa de xogo, non? Dun xogo, neste caso, dun xogo da oca, non? Nun recurso pois moi intelixente. Jano fixo discorrer de maneira paralela os textos poéticos con dibuxos mudos nos que el facía unha achega con moito sentido do humor. Neste nome xa veterano que é o de Fran Jaraba, esa secuenciación, non? Esa disposición en viñetas, esa separación en viñetas, as súas fronteiras, as súas raias fanse moi fluídas, como na poesía, non? Que o tempo non é tan ríxido, quizáis. No caso de Xulia Pisón, un poema con algo de tensión pois erótica, por que non dicilo, non? Ela comunicou esa tensión erótica a través do código da cor, unhas cores que pasan pois de máis frías a cálidas. Evidentemente, ela emprega os seus propios recursos, as súas propias
os seus propios códigos. No caso de Paula Esteban, ela interpretou un texto de moito texto, de moito contido, moito texto, en cambio ela optou por extractar aquel anaco que lle resultou a ela máis evocador ou máis significativo e foi sobre todo no que se centrou. En cambio, fixo todo o contrario Fran Bueno, que fixo un gran esforzo por incluir o texto íntegro, casi facendo que os cadriños de texto teñan máis peso que os cadriños de debuxo. Non? A ambigüidade do poema que interpretou Xulia Vicente pois, encontra un espello na ambigüidade coa que ela tratou tamén ese verde e ese azul, En cambio, David Rubín, que é un autor, pois, como sabedes, moi coñecido, pois, fixo unha secuencia en primeiros planos moi coherente co seu propio estilo. Non? Esa agresividade que sempre está no estilo de David Rubín foi capaz de poñelo en consonancia co meu poema. En cambio, Miguel Robledo é outro deses autores que fai desaparecer a separación en viñetas para facer da páxina unha única viñeta, non? Na que son os textos ou as diferentes estrofas as que se suceden, non? Nunha plana pois moi evocadora. Manel Cráneo, outro dos autores máis activos de Galicia, creo que fixo as dúas cousas a un tempo. Creo que separou en viñetas, utilizou 8 viñetas e ao mesmo tempo unha única viñeta. Foi capaz de facer confluir as dúas ideas. Así como no cómic máis clásico, pois os textos se suceden pois en caixas, en bocadillos, etc. Aquí, como na poesía non existe tanto diálogos, narradores, etc., o seu enxeño pasou por atopar diferentes espazos onde colocar eses textos, ás veces espazos mesmo inesperados. Non? Bueno, a plana de María Ferreiro tamén utiliza unha única viñeta. Alicia Jaraba interpretou un dos poemas máis narrativos desta antoloxía, que ademais nun doble rizo fai un xogo intertextual con unha novela ao mesmo tempo, unha novela de Marguerite Duras, non? O Amante. E ela pois, tamén soubo evocar tanto a propia novela tamén como o filme, non? Pero con moita máis narratividade. En cambio, Víctor Rivas creo que conseguiu en cada viñeta facer dúas a base de empregar diferentes liñas. Hai unha liña branca e unha liña vermella, que nun xogo de superposicións, xa que o poema falaba da esencia e da apariencia, el foi capaz de trasladar ese xogo de espellos da esencia e da apariencia con dúas liñas de dúas cores diferentes, o vermello e o branco. A proposta de Quique Díaz é, se queredes, un pouquiño máis clásica, máis habitual, tanto en canto tamén é un poema que, bueno, nun dos seus anacos ten unha secuencia bastante narrativa, case cinematográfica, e levou uno con mestría ás viñetas. Xosé Tomás fixo un repaso por un poema moi longo, pero que conseguiu enclavar dentro da propia plana. E, en cambio, Anxo Cuba creo que tamén fixo material gráfico do propio texto. O sea, colleu as palabras do poema e fixo que elas mesmas tivesen carga plástica, seguramente maquillándoas en coherencia co tema e co título do poema. Los Bravú son un dúo artístico que se sitúa a maior vanguarda da banda deseñada galega, non? É unha das formacións de cómic galego máis modernas, contemporáneas, e como tal é tamén a súa proposta. Non? María Álvarez Hortas, Yupilleyo, propón unha plana tan escura como a temática de xénero que aparece no poema. David Pintor, en cambio, é un poquinho máis clásico neste poema, que xoga e que amplía o significado do mesmo cunha achega moi persoal por parte do autor, non? Sobre os reflexos. Quico da Silva fai un deitado aí de virtuosismo, empregando unha das súas protagonistas dos seus cómics para facela protagonista tamén do meu poema.
E desde logo sempre un gusto e unha auténtica honra poder contar con unha peza de Miguel Anxo Prado, non? Con esa absoluta mestría que xa estaba moi versado, moi experimentado no debuxo das profundidades mariñas, onde discorre a acción deste poema, se é que hai. Roberta Vázquez contrasta co anterior nome tan consagrado, porque é un dos valores así máis frescos da nosa banda deseñada e tamén pois na poesía moitas veces elementos que se repiten e variacións, creo que soubo imitalo moi ben. Xan López Domínguez é un nome que ven moito tamén do mundo da ilustración en Galicia, Siro é un dos nosos, pois quizáis pioneiros, e falando de pioneiros, pois o auténtico pioneiro, un dos grandes nomes históricos da banda deseñada, non? Para mí é unha auténtica honra poder contar cunha plana desta categoría. Xaquín Marín polos catro costados, cunha composición espectacular, sempre con esas alusións sociais e políticas no seu traballo, e aquí pois era coherente tamén con este poema, non? Bueno, a propia composición da páxina en viñetas e ao mesmo tempo cunha grande unidade moi interesante. Bueno, Rubén Mariño aquí non sabemos se demostra unha clara diferenciación entre o eu poético e o eu autobiográfico, pero está moi ben tamén. E Pepe Carreiro pois emprega nas súas diferentes viñetas elementos tamén da sinaléctica, do deseño gráfico, da fotografía. Bueno, este é un dos poemas, destes típicos poemas que son unha listaxe, unha lista, non? E el pois tomouse a molestia de interpretar cada verso con destes símbolos, signos, etc. Santi Gutiérrez, que plumas de oca, que quizáis demostren algún tipo de estereotipo sobre o propio xénero, non? Tamén iso foi outro dos retos para os autores e as autoras de cómic, non? Permanecer alertas canto aos prexuizos que puidesen ter contra o xénero literario que é a poesía ou contra as ideas previas que puidesen ter acerca da autora, etc. Non? Desde logo había autores máis e menos familiarizados co xénero da poesía. A proposta de Martín Romero moito máis esquemática, fresca, casi un bosquexo, pero, bueno, polo tanto tamén conceptual. E no caso de Ramón Trigo, vese que é un home que ven do mundo da pintura, non? Pois unha proposta tamén interesante. A de Brais Rodríguez é unha das máis conceptuais, como seguramente adiviñades no que chegades a ver así un pouco por encima. E a de Miguel Cuba tamén tremendamente conceptual, pois ampliando as metáforas, é dicir, respondendo con novas metáforas as metáforas que eu propoñía no meu poema, non? Unha das miñas pezas favoritas, non o vou ocultar. Ademais, na súa proposta, inda por riba, o poema remata ben, porque no meu poema remataba un pouco peor. Cintia Alonso, unha muller que ven tamén do mundo da ilustración, etc., cunha proposta de moita voz persoal, e a Braldes claramente ven do mundo do videoxogo. Creo que o podedes notar aí, non? Linguaxe moito do videoxogo. A de Miguel Porto tamén é unha das propostas máis conceptuais. Tamén creo que achegou novos conceptos, novas metáforas as que había plantexadas no poema, respondendo con elas, que é unha das maneiras máis interesantes de enriquecer e ampliar o traballo. A de Fernando Iglesias Kogel é moi clásica, bueno, clásica histórica, non? Ou seja, creo que hai ecos moi recoñecibles nesta proposta. A de Alfredo López Tokio, bueno, pois tamén moi a linguaxe de Tokio, curiosamente un dos autores máis familiarizados co xénero da poesía, e a de Dani Xove, unha proposta moi onírica na que volve a desaparecer, como decía eu antes, pois as regras do tempo, do espazo, e, bueno, pois exploraron espazos moi libres estes autores e autoras con estas propostas. Pouco máis a voso dispor para calquera tipo de pregunta. Esperemos que isto abra novas vías de traballo, novos camiños
pois para quen quera ampliar a mensaxe da poesía facéndoa sair da súa zona de confort e da súa torre de marfil. Moitas grazas.